O Concello de Cambados acollerá a última fin de semana de agosto a 21ª edición do Festival de Xironsa. Ao igual que o ano pasado, o evento terá lugar en Torrado e non en Corbillón, para poder cumprir con todas as normas sanitarias. A pesar do traslado, o festival si poderá celebrar este ano moitas das actividades que o caracterizan. A fundamental é o regreso da actuación da Asociación Cultural. O festival tiña razón de ser pola actuación de Xironsa. Evidentemente o ano pasado as clases estaban paradas, non había movimento, pero este ano xa levamos, digamos, estables desde o mes de novembro, estables dentro do que se permite, un protocolo na aula e todo, e aínda que, bueno, hai xente que aínda ten reticencias a volver ás clases, a veres que Xironsa tiña moita xente maior e, bueno, pues teñan reticencias, pois sí se vai a retomar esa actuación, non? O festival tamén recupera a Feira de Artesáns con 24 postos e as actuacións musicais durante todo o día. Entón o festival recupera o de mañán, tarde e noite, recuperamos tamén a música de rúa, habrá música por Cambados ás mañáns e ás tardes sempre, por cuartetos tradicionais, e recuperamos tamén as actividades infantiles que serán o venres e o domingo. As actuacións principais serán o venres Xironsa e os Carunchos, sábado Van de Catro e Marcelo do Bode e domingo Onte Hoxe. O festival ademais recuperará o seu xantar, tamén adaptado ás normas sanitarias ao igual que un local hostaleiro. Non é o xantar de Xironsa, vai haber unha zona donde un dos patrocinadores vai cede parte do produto e habrá degustación, e entón crear esa zona coas limitacións que hai na hostelería hoxe en día. Outro dos eventos destacados é o que terá lugar o sábado á tarde coa presentación da revista 100 follas, que estará acompañado dunha actuación sorpresa.